A 8ª edición da Pobra do Caramiñal no Tempo xa está lista para ser presentada. Os vindeiros 27 e 28 de setembro, o Concello da Pobra abrirá as súas portas para viaxar ao pasado e descubrir a súa memoria colectiva a través da divulgación. A Pobra do Caramiñal prepárase para celebrar unha nova edición das xornadas de divulgación sobre a súa historia e cultura. Esta mañá presentouse no Concello a 8ª edición de A Pobra do Caramiñal no Tempo, que terá lugar os días 27 e 28 de setembro no Teatro Cineelma. Vamos xa por as 8ás xornadas, con título, como xa coñecedes, A Pobra do Caramiñal no Tempo. E, bueno, decir que xa é unha actividade consolidada no calendario xa non só da Pobra, sino de toda a nosa comarca. Son unhas xornadas que teñen moitísimo éxito, que lle gustan moitísimo a nosa veciñanza, porque a verdade pois é unha maneira de aprender pois moita historia do noso concello, non? As xornadas terán lugar ao longo dos 2 días. O sábado, a partir das 4:30 da tarde, a veciñanza poderá acudir e desfrutar de 4 conferencias a cargo de expertos, que se adentrarán na historia contando relatorios sobre a toponimia, a antropoloxía e incluso as memorias perdidas. Un dos expertos que participará é o profesor Manuel Gago, quen tamén estivo no acto de presentación e explicou a dinámica das xornadas. Don este ano, digamos, o nexo común que teñen boa parte das conferencias é que son en gran medida memorias perdidas ou memorias inéditas. A veces nestas xornadas abordamos temas que, por exemplo, son moi coñecidos ou lugares que son moi coñecidos dentro da Pobra que se explican. Por exemplo, pensemos cando falamos do barrio dos Cataláns, a actividade industrial, ou cando se fala da Capela de Alba da Igrexa do Castelo, temas coñecidos e lugares coñecidos. Pero este ano decidimos enfrentarlo un pouco de maneira distinta e abordar 4 temáticas que ata agora foran moi pouco levadas digamos, as conferencias, e por iso teñen un especial valor, porque tamén se van a dar a coñecer e van a axudar tamén, en algúns casos, a preservalas, non? O encontro rematará o domingo cunha ruta polos cruceiros, lendas e rituais de San Isidro de Posmarcos. As prazas son limitadas e xa se poden reservar até o 24 de setembro a través do correo electrónico do Departamento de Patrimonio. E por último, domingo 28 de setembro, como vos decía antes, en conexión coa conferencia de Nati Rei, pois vamos a ver in situ pois os lugares nos que se practicaban ou se consideraban esas antiguas lendas e crenzas en San Isidro de Posmarcos. Vai ser un paseo moi bonito alrededor do patrimonio cultural, etnográfico e arqueolóxico de San Isidro de Posmarcos. O alcalde da Pobra, José Carlos, puxo en valor o patrimonio inmaterial do municipio, algo que se ve reflexado na gran cantidade de temáticas que se foron abordando ao longo dos anos. A veces podemos pensar, non, que a Pobra dá para tanto, porque realmente elevamos xa pois todo ese número de charlas que falaba antes. Pois non é que dá para tanto, é que dá para máis, porque realmente nos costa traballo elixir os temas, pero non porque non haxa, sino pola abundancia de temas que temos, non? A Pobra é unha localidade moi rica, tanto desde o punto de vista da historia e do patrimonio, e creo que o estamos demostrando cada ano pois con estas edicións, con estas xornadas de A Pobra no Tempo. A Pobra do Caramiñal volve así a abrir unha xanela na súa historia, reforzando a identidade e memoria colectiva a través destas xornadas culturais.